Pereiro, ao longo da, de toda a súa trayectoria, a súa propia poesía, e despois incluso de morto, permaneceu sempre nunha barreira porosa e indefinida entre o canon e o non canon. Por iso era tan importante apostar por unha persoa non excesivamente coñecida, 10 anos despois da súa morte, por unha persoa que traballou desde as marxes. Eu creo que non, que é moi fácil. De feito, creo que é o primeiro poeta popular, entendendo como popular, ou un poeta que conecta ca cidadanía, ca xente, e é de todos a súa xeración, probablemente, ou mellor tamén Manuel Rivas, co que garda certas similitudes en canto a posturas literarias. De todos eles, Lois Pereiro é o máis popular porque fala de 2 temas esenciais para ti, para min e para todos, como é a dor e o amor. Eu creo que hai un elemento en Lois Pereiro que é esencial, que o que eu denomino o bucle. Hai un bucle na súa poesía que para min é unha dos seus aspectos máis fascinantes, que é como unha actividade emocional, racional, intelixente, moi activa, que o leva a unhas frases subordinadas, mesmo a desaparecer as conectivas entre as frases, mesmo o encabalgamento das ideas, fronte a unha tranquilidade física que tamén transmite nos seus poemas, que o convierte nun poeta altamente suxestivo para unha lectura demorada, tranquila e, sobre todo, falta de complexos. Eu creo que podería ser cualificado de poeta maldito si temos en conta que se consideraba herdeiro de Baudelaire ou de Rimbaud, poetas do século XIX, menos do XX, que son considerados malditos por vivir como a il facía ou como el traballaba nas marxes, nun punto moi poroso entre a sociedade e o que a sociedade considera os seus lindes aliados. Desde ese punto de vista é maldito, pero tamén podería ser maldito outros poetas da literatura galega que non son considerados como tales, como pode ser Bouza Brei, ou como mesmo podería ser, en certo xeito, Manuel Antonio, mariñeiro aventureiro. Ele é un señor nacido no ano 58, en Monforte de Lemos, que naquel momento era un dos polos industriais, vamos a chamar, entre aspas, de Galicia, que vivían unha tradición de todo o século XX, incluso no ano 36, cando é o golpe de Estado, moi activa ideolóxicamente a vila, a cidade, e él é o froito desa primeira xeración que ven do campo, que se traslada á cidade, neste caso Monforte, e que emerxe con unhas novas perspectivas. A contracultura na súa xeración, é dicir, na xente que naceu no 58 como aí, pero que tamén a que naceu no 55, ou que nacería un pouco despois, significaría unha forma de ver a cultura desde outra perspectiva, unha cultura militante en canto a posición vital ou a iniciativas ideolóxicas, e non militante, se entendemos como militancia, a súa pertenza a determinadas siglas políticas. O expresionismo alemán, para ir é unha das características centrais, porque desde moi novo, aproximadamente desde o ano 76, 77, en que comeza a estudiar idiomas, inglés, alemán e francés, desde ese momento ele queda fascinado pola literatura centroeuropea, polo expresionismo centroeuropeo, pola Alemania, e conformará de algún xeito as súas influencias. Eu creo que o escritor que maior pegada ten sobre a súa perspectiva vital é Thomas Bernhard, que é un austríaco, que de algún xeito perxeña o que é a súa concepción da vida. Os recordaréis sempre unha das veces que o encontrei en Monforte, porque son tamén de Monforte, que o encontrei en Monforte porque entón era a súa compañera, Piedade Cabo, iban os dous paseando e o que iban buscando eran as pegadas do modernismo alemán nos edificios de Monforte. Era unha forma de estar no mundo, pero tamén de entender o mundo, de entender a súa cultura e de entenderse ir mesmo como algo partícipe dentro da súa propia concepción.
e sobre todo aparece un grande escritor, un grande humanista, un grande observador, unha persoa ideolóxicamente moi comprometida co seu momento e tamén unha persoa capaz de ir máis alá do que era o dogma e do que eran no pensamento as convencións desa época e, en realidade, das convencións de toda a súa vida. Ele foi un rebelde, o seu irmão di que era un dandy. Eu simplemente creo que era un observador lúcido das entrañas da sociedade e das súas propias entrañas. Dir que a poesía de Lois Pereiro ten unha presenza popular moi, moi importante. Creo que é, ademais, unha presenza que obedece á proximidade da súa obra, que conecta con un lector, sexa medio, baixo ou un lector elevado. Eu o que espero deste ano para ir é que esa mesma repercusión popular non recollida nos libros apareza reflectida nun recoñecemento académico.